que foi un suceso que aconteceu o día 15 de maio no Porriño, o suficientemente grave como para que se traia a este pleno, e non nos deu tempo, evidentemente, a metela por rexistro. O que aconteceu con a nave de Couceiro no polígono industrial. A moción que presentamos é unha moción para instar ao Goberno local do Porriño a apertura dun expediente de investigación que resolva os motivos do incendio de maio de 2026 e a súa reincidencia, que isto sí que é grave, nas naves do Grupo Couceiro, Sociedade Limitada Unipersoal. Na exposición de motivos dicimos que o Grupo Couceiro, no punto 1, é un xestor de recollida, transporte e valorización dos residuos. No 2, que os residuos que trata son diversos, efectivamente, en algúns casos altamente contaminantes. Rodas, metais, plásticos, orgánicos ou industriais non perigosos. E as dimensións do incendio foron moi altas. O día 15 do incendio do fume resumen o que aconteceu. Por unha banda, houve perigo de propagación a outras naves do polígono industrial, perigo para a integridade das persoas, perigo de propagación á rede Natura as Gandras de Budiño e Ribeiras do Louro, coa que extrema, mobilización dunha grande cantidade de recursos públicos, bombeiros do Porriño e Baixo Miño, Valença, O Morrazo, Ribadumia, activouse o plan Paterga da Xunta de Galicia, a Garda Civil, a Protección Civil, aínda nos materiais da propia empresa, como sempre. E por último, un punto que no que quero espallarme un pelín, porque isto sí que afecta a saúde das persoas, a contaminación atmosférica pola queima de plásticos ou rodas, non? Nós aquí nalgúna ocasión xa falamos do que significa os vertedeiros de rodas. Aquí no Concello do Porriño comentamos no seu momento que había un vertedeiro de rodas nas Gandras de Budiño e o Goberno municipal presenta inacción nese punto, non lle di nada ao veciño, e o veciño fai absolutamente o que quere. Os residuos perigosos que xeran as rodas, a queima de rodas que tamén ten Couceiro, son a emisión de metais pesados como cadmio, como chumbo, como zinc. Pero a cuestión é que materiais que de cara non parecen que poda producir emisións tan graves como os plásticos, a súa queima sí que presenta furanos e, sobre todo, que se sabe pouca xente, dioxinas. Estas dioxinas, que xera a queima de plásticos, que se deu outro día, afectan gravemente as augas superficiais, penso nas lagoas das Gandras de Budiño e no río Louro, as augas subterráneas, lóxicamente, porque toda a contaminación para aí, e sobre todo nos terreos propiedade privada no que se cultivan alimentos a kilómetros de distancia. E isto afecta gravemente a saúde das persoas, sobre todo ao seu sistema inmunolóxico e ao sistema reproductor. Entón, claro, as preguntas son: quen paga todo isto? Isto realmente pagan as persoas, non o está pagando a empresa. Quen paga todos os recursos públicos destinados á extinción deste gran incendio e que é reincidente desde nos últimos 15 anos? O que é contradictorio e chocante tamén é que unha empresa de xestión de residuos e de tratamento deses residuos e de valorización deses residuos que se orixina precisamente para a reducción da contaminación, que precisamente presente altos picos de contaminación reiterada a través destes incendios. Por último, co incendio deste mes de maio, é o terceiro que acontece nunha das súas naves desde 2008, curiosamente nas fins de semana, cando aparentemente non hai ninguén ali. Entón, todo isto xera grandes dúbidas e inseguridade na poboación. Por lo tanto, é polo que o Grupo Municipal de Beregá solicita do Pleno da Corporación Municipal do Porriño o seguinte acordo: a apertura dun expediente de investigación que resolva os motivos do incendio, a reincidencia destes nos últimos 15 anos e que determine se a empresa cumpre as condicións de seguridade, habitabilidade e uso conforme a súa licencia de actividade para o desenvolvemento da súa actividade industrial. Gracias.